Por San Valentín, Cupido volve e crava as súas frechas en Cambados. O Concello, en colaboración con Zona Centro, lanzan a segunda edición da campaña Cambados Namora. Dende este venres e durante toda a fin de semana, a vila encherase de carteis coas palabras Cambados, Bico ou Amor. Van a estar situados en varios puntos destacados do municipio, os que este ano tamén se suma a Torre de San Sadurniño. A idea é que veciños e clientes saquen fotos nestes espazos e que as suban a redes sociais co cancelo Cambados Namora. As mellores imaxes levarán premio, entre eles, unha escapada romántica. Unha forma de fomentar que a xente veña a Cambados, que dé un paseo por Cambados, que saque unha foto con estes cartéis e que participe, digamos, nesta actividade. E o que imos a facer son varios premios a xente que saque unha foto con cartel de Cambados, co hashtag Cambados Namora e suba redes sociais. Vai haber concurso para a foto máis original, para os que máis me gustas teña, tanto en Instagram como en Facebook ou Twitter. Outra das novidades este ano ven da mando Obradoiro de Xardinería. Vai decorar a Praza do Concello cun pintoresco ramo xigante. Este ano vamos facer un ramo xigante que vamos a colocar na Praza do Concello, un ramo de flores, e tamén vamos a colocar a maiores dos cartéis, pois vamos a colocar estas, digamos, estructuras de globos que van a estar decorando os cartéis e van a estar colocados o 14, o 15 ou 16 de febreiro. Dende o colectivo de comerciantes celebran a iniciativa. La gente que viene, el detalle de darles algo a maiores, un premio e demás, si les gusta, es un cariño, más que como beneficio para las tiendas, sí para nuestros pequeños, no sé cómo explicarte, la gente del pueblo que viene a las tiendas sí le gusta que tengas un detalle con ellos. Más que nada es por eso, por tener un detallito, un cariño con la gente que viene a comprar nuestras tiendas. O San Valentín en Cambados complétase con cartas de amor, poemas de Ramón Cabanillas e un obradoiro infantil no Pazo de Torrado.